Este é o meu poema titulado A Casa Rosalía. Para min Rosalía é unha figura capital, por suposto, do sistema literario galego. Ti quería la matanza, Lestrobe a retén, a banda de Laíño e a terra de Iria toda, con todos os seus resíos e mousías, e aínda por indivisa aquela corredoiriña. Eu quería unha estrela de fajeiro, todiña pra min. Estes quixeran as pombas e as flores da Santiña da Burata, todiñas pra si consigo, non sabían onde estaba a devesa de Estremunde. Aqueles Vidal non, a decencia, c'est-à-dire a propiedade, o yin e o yang de Follas Novas. Aqueloutras preferino a estranxeira do valo do camiño da Compaña, e non debes chamarte muller nunca española. E a todos nos tocou cadanseu anaco de pómulo amarelo e de negra sombra. E de negra sombra. Velaquí todo o herdo, o capital, as mandas todas. Mais onde está a lexítima? Ula casa que tanto se nos debe? Pregunta sempre o escribán. E aí calamos porque, señoras e señores, na hai. Na houbo nunca. Ti, eu, estes, aqueles e aqueloutras sen lars nin arrimos, sen o mar e sen o barco, adiante co varal sós. A nosa casa non ten escrituras. Botouna o mar de Niñóns, proviña da tola, vive nas altas uces e nos eidos, é cadea en Príncipe, en Segovia ou en Guantánamo, é Carucedo, os Oscos, Isabel López Laxas, Vicky Veiguela, os Corazois, o Arjás, o Tita Teo, o Picariño de John Rutherford e a vella peneirando a noite de Cordal, o fráxil vaso, o vaso amante e toda a súa sede. A casa nosa non ten escrituras. A nosa casa é a escritura. Ula, insiste pertinaz o escriba. Na temos de noso, ai Dios mío, nunca a tivemos. A casa nosa está na rúa, vai ceiba nos outeiros e nas illas, en poldro ou dorna na defensa da ría, nos muiños, nas pontes, nos canastros, a esboroarse, a se erguer mil veces e primaveras máis aínda. A nosa casa é un faiado ciscado no quinteiro ou na ribeira, nas hortas de tras. Nin lídima casa nin cobexo, que habemos ter? Mais a nosa casa ten camiñiños e entrumillo que non temos. Ten lingua de lume, lumiño, lapa lavarada e un forno que roxa pra a fame incesante de cada día e longa noite. Sen traves, sen fiestras, sen dentro nin fora. A nosa casa non ten casa. E mora nas curtiñas, anda nas portas e na rúa, a nosa casa, rúa. Botouse ás vellas da Coruña trepando regular ou guerrilleira, botouse á algalia coas meniñas, aí vai a tola, dixo no Lobeiras. A nosa casa anda no arrabalde, nas rúas e prazas da Areosa, na organización Fernando Pérez, no Vigo incendiado polo lume novo do metal. Oh, casa de metal, de ríos e fogos de metal, casa de sombra e néboa e po e vento e fume. A nosa casa é inexpropiábel. Querías ver o mar, filliña? Pois desde esta casa vese. Velaí o tes, alto e maior, ruallando agre como un porco.